1:07 da tarde aquí en Jackson, en Tennessee, nos Estados Unidos. Son Antón García Fernández e convídovos a unha nova emisión en directo do Bar Celeste. Pequenos problemas técnicos fan que comecemos un pouco tarde, pero bueno, estamos no derradeiro programa desta tempada, derradeiro programa que realmente estará dividido en dúas partes. Hoxe a primeira parte con algúns dos convidados e mañá a segunda parte cos demais. Hai que pensar un pouco na disponibilidade de cada un dos nosos convidados e por iso, en troques dunha soa emisión, temos nesta ocasión dúas emisións para avaliar a tempada do Real Club Celta de Vigo, segunda consecutiva na que o Celta se clasifica para competicións europeas, segunda na que se clasifica ademais para a Europa League. Había quen pensaba que quizáis a Conference League sería unha mellor opción, outros pensaban que a Europa League. En todo caso, é un éxito que o Celta por segunda tempada consecutiva estea en competicións europeas. E imos avaliar todo iso, toda a tempada con varios convidados hoxe e, como digo, mañá segunda emisión. E xa está preparado en Madrid o noso amigo Martín González. Que tal? Como vai todo? Que tal, Antón? Hola a todos, aí no chat, no programa. Pois nada, un regusto certamente dulce, máis que nas últimas semanas. Remata esta tempada tan longa, máis de 50 partidos. Xa debatiremos entre todos que nos pareceu. Pero, bueno, en liñas xerais ou aparte, creo que cos resultados non se pode discutir. Xa comeza o ruse dos fichases. Parece que hai algunha cousa así amarrada, xa. Bueno, moitísimo que comentar, pouco tempo, así que vamos aló. Pois sí, imos aló tamén pois con dous convidados que están na cidade de Vigo, a nosa boa amiga celeste celtista, Marta Comesaña. Que tal, Marta? Como vai todo? Hola, Antón, que tal? Hola, Martín. Hola a todos os que Hola. están escoitando e véndonos, e tamén no chat. E nada, pois como dicía Martín, pois desfrutando, non, do ben que rematamos a tempada, co obxectivo máis que cumprido. E nada, agora a que nos aguante a alegría ao máximo posible, que despois xa dentro de nada xa comeza de novo e comezamos Sí. a sufrir de novo. É que a tempada prácticamente non remata nunca. Remata agora, pero en pouco tempo estaremos a falar do novo Celta. E para falar do Celta desta tempada na que Claudio consigue que o equipo estea de volta en Europa, pois houbo moitas persoas, moitos seguidores do Bar Celeste que pedían a súa volta. O poeta celeste, gañador de moitos premios literarios, celtista deses de número ben baixo, Antonio García Teijeiro, dende o centro de Vigo. Que tal, Antonio? De volta no Bar Celeste. Nada, encantado de ver a Marta, encantado de ver a Martín, e a ti tamén, porque tampouco pouco te vexo, pero bueno. Sí, últimamente sí, realmente este mes de maio ten sido de máis traballo do que eu agardaba en diferentes cuestións. Pero bueno, aquí estamos. Supoño que eu vou ser aquí a voz discordante de todo o que se diga, pero xa forma parte do meu ADN, o sea que falaremos un pouco de todo isto, porque eu, que xa son maior, non me deixo levar por certas pamplinas. Eso sí que o teño claro. Bueno, pois imos ver se ese é o caso. Imos ver que hai que valorar positivamente e non tan positivamente, e para iso está esta avaliación da tempada do Celta 2025-2026 cun nome pois que é máis salientable sen dúbida do que os demais, que é o de Claudio Giraldez. A primeira pregunta rápida para todos vos é unha avaliación xeral desta tempada do Celta. Como vos sentides e que sentimentos pode que sexan encontrados ou non tedes nestes intres, en maio, finais de maio do ano 2026, cun Celta de volta en Europa? Pois eu, personalmente, síntome moi feliz polo conseguido, polo acadado. Valoro moitísimo máis a figura de Claudio Giraldez, que é o auténtico artífice de todo o que está pasando en Balaídos.
Pero dito isto tamén, teño que dicir que estou moi decepcionado co fútbol en xeral, coa primeira división que temos aquí en este país, e, por suposto, co xogo do Celta. A min o xogo do Celta este ano, sinceramente, non me gustou nada. Non me gustou nada. Si vou un pouco máis adiante, non sei, todos os que imos a Balaídos, o xente coa que eu falei, e o que me pasa a min tamén, estamos moi defraudados pola impresión penosa que deu o Celta ao longo de toda a tempada aquí en Balaídos. É dicir, é moi fácil ver os partidos en televisión e dicir, bueno, pois non se perdeu en Balaídos, pero gañamos fora. Todo iso está moi ben. Pero a xente que imos a Balaídos, que temos que pagar un suplemento caro, bueno, eu menos porque estou xubilado, pero os que non están xubilados teñen que pagar un suplemento caro. Que temos que aguantar horas impertinentes, como as 2 da tarde, ou as 9 da noite, etcétera, etcétera. Que temos que aguantar chuvia, que non hai onde aparcar. Chegar a Balaídos e ver a impresión que me causou este ano o Celta, a verdade que estou totalmente defraudado. E aburrido do fútbol, non do Celta, porque se non chega a ser porque o Celta non volvería máis a Balaídos. Dito isto, a cuestión está con esta plantilla que temos, con xogadores que están sobrevalorados, moitos deles. O que está facendo Claudio Giraldes é de monumento, sinceramente, porque él é o que está levando adiante un proxecto que lle faltan moitas pezas e realmente eu estou sorprendido. Estou convencido que con outro adestrador estaríamos en segunda división ou polo menos loitando por non baixar, pero seguro. O sorte que equipos que cada día se xoga peor a fútbol aquí en España, e supoño que fora tamén en xeral, pero aquí en España que ver un partido de fútbol aburre, agora que os poñen en aberto unha semana eu facendo a televisión e non aguanto todo o partido, é aburridísimo. O fútbol está a converterse en algo aburridísimo. Un negocio aburridísimo que, para ben noso, temos o equipo voando porque o nivel é tan baixo que con pouco que se faga ben e teña un adestrador como temos, saímos adiante. Pois aí temos a primeira avaliación de Antonio, coa que supoño que estaredes de acordo en algunhas cousas, pero non noutras. Marta, Martín, a vosa visión deste Celta 2026-2026. En Las Xerais sí que estou de acordo con Antonio. É certo que o xogo non foi o do ano pasado. Tamén a alegría, a ledicia de clasificar a Europa. Evidentemente non é a novidade do ano pasado, hai alegría, pero a celebración foi moito menor que o ano pasado. Imagino que xa nos afacemos non a estar noutro escalón, pero bueno, a que Claudio, como ben dixo Antonio, nos dote dun chan competitivo maior ao que tiñamos en épocas precedentes, desde que subimos a primeira división. Bueno, no tema do xogo, está clarísimo que na Liga hai desigualdades económicas moi grandes, que tanto a falta de descansos como a nova regra dos 5 cambios que provocan que cada vez máis e máis dame a sensación de que o Barcelona Atlético de turno acumulen talento, porque en vez de ter a 13, 14 xogadores en plantilla con importancia, agora son case 20. E o mercado ao que poden acceder os equipos de media táboa como o noso, pois vai se reducindo. Que pasa? Temos a sorte de unha gran cantera. Pero Martín, perdón, só un segundiño que non te vou interromper. Pero iso que estás dicindo leva incluso a dicir que eses grandes equipos, agás quizáis un pouco Barcelona, non xogan nada o fútbol. O Real Madrid non xoga nada o fútbol e o Atlético de Madrid tampouco. O único que xoga un pouco o fútbol é o Barcelona. Por conseguinte, fíxate como é a situación. Se nos rouban os mellores e ainda por riba xogan mal, imagínate como é a cousa. Porque todos os equipos, evidentemente, baixaron o nivel unha barbaridade. E estáse igualando por abaixo. O sea, un fútbol farrapeiro absolutamente. Perdón. Non, interrumpen porque está ben ter o debate. Iso tamén é certo. Eu creo que bueno, que agora Real Madrid está nun momento, bueno, a min dame a risa todo o rollo que ten montado no vestiario, un equipo comandado por unha persoase de dubidosa honra como a Florentino Pérez.
Bueno, que sucede? Que efectivamente equipos que teñen pouca cousa como Valencia ou Xetafe clasifican ou están a piques de clasificar a Europa. Esta liga, na época de Berizzo, por exemplo, eu creo que poucos xogadores destes equipos serían titulares nos equipos que xogaban Europa daquela. E co Celta sucede o mesmo. Xogadores importantísimos como Marcos Alonso de 34 anos ou un Aspas que está no seu penúltimo ano non serían tan importantes daquela como agora. Que pasa? O que nos toca como espectadores, evidentemente, é facer un pouco de contrapeso, exixir cambios na normativa e con todo apoiar. Eu sí que me divertín bastante vendo o equipo, pero o xogo non foi o do ano pasado, iso está claro. Agora hai que acertar coas fichaxes para que non haxa tantas carencias na plantilla como xa se vían, porque xa en agosto o mesmo Antonio, eu lembrome que nos primeiros programas desta tempada xa dicías que quedaban pezas en dobrar, quedaban certas carencias, a famosa guinda e outras máis, xogadores con niveles de forma moi irregulares, pero bueno, para min o importante, sendo egoísta e vendo cara ao Celta, que manteñamos este chan competitivo, que sigamos clasificando dentro posible, e se podemos repetir os cuartos de Europa League como este ano, dende logo para min vai ser un éxito. Que pasa con esta tendencia de caída do nivel competitivo a nivel global no fútbol? É que pouco podemos facer, pero sí que che pon triste, porque pillas un partido na televisión e a maioría da liga son dun nivel máis ben sustiño. Marta? E un pouco mesmo, non? Contenta por un lado, porque ao final, pois, objetivo, máis o que objetivo se acadou, non? Está claro. O que pasa é que, bueno, é verdade que sobre todo na casa, pois o Celta, vamos, deixa de ver. Basicamente deixa de ver, porque eu en Liga fun a 2 ou 3 partidos, creo, e gaña, bueno, eu tive sorte, porque fui o último que gañou o do Valencia tamén. Pero vamos, que gañou 5 partidos, non? O sea que claro, que non pode ser. É verdade que se queremos ver o vaso medio cheo, xogamos peor, sí, nos convertemos probablemente en un equipo máis fiable, pois tamén. Sobre todo quitando o mes de abril, que foi para esquecer directamente, o resto foi un equipo bastante fiable en xeral, sobre todo atrás, non? A partir da lesión de Starfel, que a cousa se torceu. E agora no final que parece que se recuperou un pouco. Pero bueno, hai que pensar un pouco canto sacrificou Claudio por xogar ben, por ser un equipo máis fiable, ou foi que a temporada o levou no así porque saiu como saiu e así se foron dando as cousas. Non o sei. Que o nivel baixou? Sí, probablemente baixou non só na Liga Española, eu penso que tamén na maioría. Iso, por un lado, para os afeccionados é un problema, porque o fútbol é moito máis aburrido, e no caso do Celta parece que axudou, porque agora estamos na parte nobre da táboa. Non cando normalmente, pois os anos anteriores estábamos aí abaixo. Tamén é verdade que o que dicía tamén Antonio, que isto con outro entrenador probablemente non estaríamos onde estamos. Isto é un equipo completamente de autor, non? Do que se fala, do que se di moito agora, non? É un equipo de autor 100%. O sea, el fixo a milagre de sacar rendemento uns xogadores que probablemente a maioría non teñen o nivel para estar sextos na Liga. Totalmente. Pero bueno, eso é o traballo dun entrenador que, bueno, non? Tratar de sacar o máximo partido todos co que ten. E iso faino de 10. Levan 2 anos e medio facendo así. Pois nada, chapó e oxalá nos dure. E nada, o que dicía Martín despois, a pensar no futuro e tentar que o mercado sexa o mellor posible para tratar de tapar as carencias que ten o equipo, pensando sempre que non vamos ter 2 equipos titulares, quero dicir, que algunha carencia, tendo en conta no nivel no que nos movemos ou no que se move o Celta,
é imposible que teñamos dous equipos titulares perfectos. Algúnha carencia vai haber seguro. Supoño que Claudio tamén, sabendo como son as cousas, conta con iso. Aí temos unha fotografía de Claudio Giraldez, que, bueno, parece case que sacado do With the Beatles, non? Dos Beatles, da portada, porque está aí en negro, en escuridade unha parte e outra non. E aproveito que falades de Claudio para preguntarvos... Si me permites unha cousa, Antón, antes de eso. Sí. Como Rubén Lomba, que me encanta poder volver a coincidir con Rubén Lomba, dixo que o Rayo deu nivel na Conference League. Este ano a Conference League foi a máis frouxa que te podedes imaginar. Equipos que tivo que superar o Rayo, máis difícil foi o AEK de Atenas, creo que foi. O sea, estamos facendo que unha conferencia... Perdón? Tamén o Estrasburgo, creo, non? Nas semis. Sí, o Estrasburgo foi nas semis. Pero Estrasburgo non é ninguén tampouco. É dicir, o mínimo que Estrasburgo non podes der. O malo será que o ano que ven sí que va a haber xente importante xogando a Conference, entre outras cosas el Friburgo, creo que la Roma, algún xente máis, non? O sea que realmente esa é a realidade. Na Liga, pois non deu. O que pasa é que, como alguén diciu tamén, hai tan pouca diferenza de puntos que gañabas un partido ou dous partidos e subías casi arriba, xa casi estabas en Europa. Si perdías, en fin, eso quería. E logo tamén quería agradecerlle aí a alguén que dixo que leu un libro Los Orate, dun fillo de 9 anos que apareceu con varios poemas, un era meu, tal e cual tal. Pois sí, a verdade é que levo moitos anos escribindo, teño máis de 100 libros publicados. E bueno, é unha satisfacción que os nenos leven algún poema meu para casa. Perdón, nada máis. Bueno, como temos aí a Claudio, quería preguntarvos, dende o voso punto de vista, co plantel que tiña Claudio, que é o que fixo ben Claudio, dende o voso punto de vista, que é salientable no traballo de Claudio esta tempada para xustificar, ademais da baixada de calidade que xa mencionamos, que fixo ben Claudio dende o voso punto de vista para que o Celta chegase a onde chegou? Cuartos en Europa League, sexto na tempada, que para min está bastante por riba das posibilidades en principio deste plantel e deste equipo, non? Para min facelo máis forte atrás. É dicir, eu creo que a chave de todo isto foi a fortaleza atrás, o cal perdemos vistosidade, pero tampouco temos xogadores para facer un fútbol vistoso. Entón, eu creo que o gran éxito de Claudio foi, digamos que arroupar a Radu, ter unha defensa fiable mentres durou Starfelt, claro, despois, en canto, iso que indica unha malísima planificación, como veño dicindo dende sempre, porque se lesiona un xogador e vai todo para baixo. Eso é alucinante, non? Cando tampouco Starfelt, sendo un gran xogador, pois é Beckenbauer, non? Entón, bueno, eu o que creo sinceramente que eso foi o gran éxito de Claudio, foi fortalecer a parte de atrás, facer o equipo máis fiable atrás, e sobre todo conseguir que non nos marcasen os goles con tanta facilidade nesa primeira parte. Logo, cando se veu todo, eu si o quero para non andar de rollo, para min fortalecer a parte de atrás, o cal fixo un Celta máis resultadista e máis feo en canto a xogo, pero é o que hai. Tamén tampouco temos xogadores brillantísimos para que nos deleiten con un xogo precioso, non? Entón, un mérito brutal. Comprendeu que o equipo tiña que ir por outro lado porque non había pezas. El ben o sabe e sabémolo todos. O que non queren sabelo é a directiva, evidentemente. Marta, Martín. Para min, o que dixen antes, sacar o máximo rendemento a unha plantilla que todos sabemos que tiña carencias, non? Que ten carencias. Efectivamente, como di Antonio, dixen eu antes, facelo máis fiable atrás, porque, pois eso, quitando un mes e medio que estivemos moi mal en todas as liñas, pero bueno, finalmente encaixamos un montón de goles, non? Que foi en abril.
probablemente parte deste mes de maio. O resto, a verdade é que encaixamos moi pouco. De feito, o Celta, que extraño, sendo o Celta, meteu máis goles dos que encaixou, que non é o habitual, non? Neste equipo. E por outro lado, unha cousa que para min fai moi ben Claudio e que xa non ten que ver tanto con as tácticas ou co fútbol é que comunica moi ben. Entón, eu penso que comunica moi ben os seus xogadores e por outro lado tamén sabe comunicar moi ben pois cos periodistas e cos afeccionados. Entón, é dos poucos entrenadores que normalmente recoñece erros, porque prácticamente non hai ningún que o faga, e despois escoitalo nunha rolda de dicir como move as pezas e todo, como se bota o equipo a espalda, as costas cando non saen as cousas ben, que tampouco é habitual. Eu penso que tamén por aí ten moito gañado, e iso probablemente no futuro, que imagino que chegará lonxe a outros equipos maiores do que nós, lle vai axudar porque a ter éxito, seguro. Martín? Respecto ao último que dixo Marta, é certo que Claudio dá a sensación de ser unha persoa bastante empática, sen coñecelo personalmente nin poñer a man no fogo, no lume, por el, pero, por exemplo, estivo Borja na revuelta, esta finde, paréceme, comenteu... No, foi onte. Foi onte mesmo, e que lín as declaracións, vale, pois onte estivo, comentou unha anécdota sobre como estivo embarullado, estes meses que tivo un pico baixo de forma, Borja, e como Claudio lle axudou a desconectar un pouco do fútbol, tendo un trato cercano empático. Unha das cousas, a parte da excelsa xestión do vestuario, que lle fase ser un bo míster e a lectura táctica que ten. Para min, a parte do que mencionades, destacar como se supo repoñer as dificultades, como as lesións de Starfelt e de Román, pois no caso de Román reconvertiu a Fer de 8, no caso de Starfelt un Joel que estaba un pouco alienado no vestiario, non? Que levaba un par de meses, recordo, sen participación ninguna, voltou a darlle a oportunidade e para min foi un bo mes e medio final de Joel, a un bo nivel. Si que botei en falla máis minutos para os rapaces do Fortuna, que xogan este domingo playoff, por certo. Nese sentido sí que estive un pouco decepcionado, pero é certo que a primeira tempada de Claudio con 3 competicións, que se lle puseron moitos inconvenientes na mesa en canto a planificación, en canto a lesións, etc. E tampouco vou ser excesivamente crítico con iso, nin co xogo un pouco máis amarrategue do equipo. Sou crítico, pero na súa xusta medida. Creo que esta tempada que ven voltaremos a ver un xogo un pouco máis animado e que o equipo, sobre todo, tamén psicolóxicamente estará máis afeito ao xogar 3 competicións, porque isos xogadores do Atlético ou destes equipos regulares comentancho en entrevistas que non é só as pernas, que a cabeza tamén lle custa tempo a facerse a ter que xogar cada 3 días. Hai xogadores como Marcos Alonso que xogan continuamente, o mesmo Román, que acabou rompendo por iso, e Likes. Entón, pois, haberá que volver a topar o equilibrio de minutos entre os xogadores. Román foi mala sorte, porque rompeu un dedo, non? Así que non ten nada que ver con... Eu quería dicirlle a Luis Rial, dicía que Luis Rial que pena os partidos 15 puntos podíamos ir a Champions. Primeiro, se perderon é porque non temos equipo para ir a Champions. E segundo, que Dios nos consiguiese confesado na Champions. Íbamos ir bonitos con este equipo. O sea que, por favor, os pés na terra, o Europa League xa é bastante. Como non cambien as cousas, como a directiva non poñan moito máis da súa parte e fagamos un equipo máis competitivo, seguiremos
encomendándonos a San Claudio Girález que faga números, pero non sempre vai estar o Valencia, nin o Sevilla, nin a Real Sociedade, nin o Athletic Club de Bilbao, como están agora, porque es que dan pena verlos xogar. Entón, agora é importante cada ano que ven, para min fundamentalmente, unha nova planificación. Pero xa vos adianto, vai ser penosa outra vez. É que o teño clarísimo. Xa están xogando con si hai que basar el límite salarial, que si hai que traspasar non sei que si hai que fuchar o tipo aí, que es que non hai criterio. Bueno, o límite salarial, nos guste non existe, entón se iso non escuadra non se pode fichar a ninguén. E con iso, evidentemente, que este é certo, pero é que eu creo que se está xogando moito con o tema do límite salarial. Bueno, haberá que darlles o beneficio da dúbida, polo menos... Antonio, ata o Betis que quedou en Champions ten que vender por 20 millóns. As contas non son claras, logo teño clarísimo, hai unha opacidade en Casa Celta moi grande. Claro, todos os equipos non son en Casa Celta. Di, por exemplo, Luis Rial que perder injustamente con Español o Osasuna penalizou o Celta, pero tamén houve moitos partidos que o Celta gañou que pues, tamén podería o contrario dicir que gañou Atlético outro día. Iso seguro. Nunha liga iso eu penso que sempre se iguala. Pero non temos... Pero como podíamos pensar na Champions? Es decir, en que cabeza cabe? Es decir, que non temos. Si estamos tendo que vender outra vez máis. Pero o Betis, Antonio, pero o Betis tamén ten que vender. O Betis clasificou e ten que vender por 20 millóns tamén antes de suyo. Como? Que o Betis ten que vender por Mescanos tamén. Perdona que che diga, pero independentemente de todo, para min o Betis xoga mellor que o Celta hoxe por hoxe. Sí, pero estamos falando de límite salarial. Non estamos falando diso, estamos falando de que ten que vender. Ten que vender, pero pode vender, aquí se vende o mellor e quedamos coxos, ali non, é a diferencia que hai. Hai outros xogadores que xogan, que están no club. Aquí é unha vergonza facer unha serie de presupostos con 30 millóns de déficits, que así non imos a nada, é o que pasa. Estamos, o do Deportivo é outra historia. Sí. O Deportivo é outra historia que dá para falar moitísimo. Sí, aí... Pero sigo dicindo que este equipo, esta directiva non é nada ambiciosa, nada, absolutamente nada ambiciosa. E que non creo nela, e que tampouco creo, porque levamos 5 ou 6 anos falando de planificación no verán, claro, e as planificacións son penosas. Para min ese problema que... falta un xogador, un central, cando tes 8... Para min ese problema que é que tan importante a situación, pois é que non sabemos planificar ou non queremos planificar. A mí o que me preocupa é precisamente iso. Desprendemos de Beltrán. Bueno, pues ya está, non pasa nada. Esa que dicías ti, Martín, de reconducir un pouco a carreira a posición de Fer López, empezou a dar resultado un pouco ao final, pero durante moito tempo Fer López estivo máis perdido que a outra cousa. En fin, iso é máis... Bueno, pero Claudio dixo, o sea, o fixo por necesidade, nese caso, pero outro día nunha rueda de prensa lle preguntaron, e dixo que para él Fer López ia acabar sendo un 8. Sí. Por físico iba a ser acabando, pero acabou... O sea, non no Celta, sino no futuro. Onde xogue acabará sendo... Pero nós temos que pensar no Celta. Porque se estamos facendo un xogador para outros, estamos perdidiños. Pero non sei se estamos... Bueno, es que en ese caso Fer López non é noso. Claro, por iso digo. E ollo, que volve Unai, que volve Carles Pérez, que volve Doutor, que volven todos estes outra vez, que non nos sacamos do medio, non? Claro, é preciso sacar de enriba xogadores que estaban pues, mal fichados ou sobrepagados, sobrevalorados, etc. Di Antonio Luis Rial que el pensa que o Celta xoga mellor co Betis porque nos partidos nos que se enfrontaron xogou mellor o Celta, pero claro, hai que ver toda a tempada, non? Pero es que hai que ver toda a tempada. En cantidad de calidad de plantilla non é comparable. Amrabat, Edazde, Anthony... Que ten unha plantilla mellor, por iso digo, non o digo por outra cousa. Xoga mellor que a nós, para mí xoga mellor que a nós. E os partidos... Os afeccionados do Betis seguro que non están nada contentos. Bueno, claro, porque todos queremos máis do noso equipo, pero se eu enfrento a Betis e Celta, aprovechar que nos sacaron os puntos que nos quitaron, porque teñen mellor plantilla, pero xa dixen, para min, que fútbol fai o Barcelona un pouquiño, Villarreal un pouquiño, e acabouse. Os demais
bueno, tiran como poden, un día les sai mellor, os días les sai peor, e van sacando puntos para arriba. O sea, ao final estamos sendo resultadistas. Estamos contentos porque fixemos 53 puntos. E eu tamén estou contento por iso. Pero os que nos gusta o fútbol tamén queremos algo máis. Que cando se fala disto, entón faite do Madrid ou do Barcelona. Que tontería. No, que tontería. Ti queres que o teu equipo xogue mellor, que se pode xogar mellor. E o Madrid non é precisamente un modelo de bo xogo. O Barça sí. Pero Madrid non é un modelo de bo xogo. Entón, que non é modelo de nada. De nada. Efectivamente, de nada. Exactamente, Marta, exactamente. Bueno, quero dicir que a min pareceme que Claudio Giraldez ten unha idea moi clara do que el quere, sabe aproveitar moito os xogadores que ten. Evidentemente, sería moito mellor se houvese unha planificación moito mellor da que se ten feito nestes últimos anos. O que menos me gustou do Celta esta tempada é que houve moitos partidos nos que non xogou un partido completo, non? Esta idea de voltar a xogar a metade do partido, dar o balón ao contrario cando o Celta cando ten o balón e cando mellor xoga, ese tipo de cousas, penso que fixeron que o xogo do equipo fose menos vistoso, menos interesante, pero evidentemente no tocante aos resultados pues, foi moito máis efectivo. Pero gustaríame aproveitar para, xa que falades do plantel, pois facer unha rolda rápida e que cada un de vos diga, pois por turno, un xogador que vos parece salientable desta temporada, se queredes, pois tamén un xogador que vos parece unha decepción, non? Non sei se hai alguén que se anima a comezar, pero... Eu porque o teño clarísimo. Comezo coa decepción, Brian Zaragoza. Bueno, claro. É a casilla do bingo gratuita. De feito, só para voltar, pero eu tendo en conta como parece que se comporta cos clubes, etcétera, nin quero que volte, nin quero que quedase moi tristes Garcés e compañía, obtendo cartos de por medio. E, bueno, a sorpresa, Radu, nas redes sociais. Cambiou. Sí, cambiou, e máis pola do Celta en canto xogábamos a Plaza Europea. Sí. Por interés te quero Andrés, non? E o xogador que non diría tanto sorprendeu o que deu moi bo nivel. Simplemente que sexa salientable. Sí, Radu diría, porque eu sí que bancaba, colgome un pouco a medalla a posteriori. Creo que tivo algún erro en pretempada, a xente xa estaba moi nerviosa, é certo que non ten ninguén para competir o posto, o cal justifica en parte os nervios entre nós, que cada vez que tiña molestias nun partido nos abdutores ou no pé ou tal, estábamos coa gota de suor fría na fronte, pero tempada excelsa. Para min, dos porteiros da Liga, sen dúbida, cos Escandel, Joan García, bueno, quizáis un pouco menor, pero sempre destes nomes que se van mencionar na 25-26. De principio a fin, tivo partidos non tan brillantes, pero nas dúas competicións que xogou, moi bo nivel, demostrando como unha adaptación moi grande a Galicia dende o comezo, moi ben nas súas declaracións, facendo piña, notase que quere estar aquí, facendo declaracións coa clasificación europea de que se sinte como na súa casa. Eu estou moi contento con el, espero que ni se lles ocorra plantexarse unha venda, porque que non tería ningún tipo de sentido por todo o que nos aporta o de Ionut. Así que parabéns para el. Para min o nome da tempada. Dos novos, polo menos. Marta, despois Antonio. Min, decepción, igual que Martín, Brian. Bueno, non sei, como lle chamache, sorpresa non. Son xogadores salientables. Salientables. Sí, estou de acordo con Martín tamén, de que Radu, pois sí, foi fundamental, está super integrado no equipo e aparte unha persoa moi carismática. Por iso creo que a xente tamén o queremos tanto. E iso tamén axuda, ao final, non todo é todo un combo. Pero eu penso que por encima de Radu hai dous xogadores salientables. Un é Carreira e, sobre todo, outro é Miguel Román. Porque aínda que non xogou toda a tempada, o que xogou,
o fixo de 10. E Carreira xa sabíamos que era bo, pero este ano como que terminou de reventalo, non? E penso que un dos mellores laterais da Liga, con seguridade. Antonio? Bueno, pois eu creo que Radu foi superior a todos os demais. Salvou moito partido, moito punto. Radu para mí foi o mellor xogador da tempada, sin dúbida ninguna. Miguel Román estivo fantástico no tempo que xogou. Outro que a planificación non lle daba nada e ao final saíulle ben, xogou a frauta unha vez máis. Non contaban con él prácticamente. Ten moito mérito Miguel Román. Ten moito mérito Román. Carreira creo que está moi ben, pero ainda lle faltan cousas, para mí ainda lle faltan cousas para ser un xogador importante no Celta, desde logo, pero digo, se quere ser un xogador máis importante, ainda lle faltan cousas. Borja Iglesias, por moito que a xente se esqueza del, pero a primeira parte da Liga que fixo foi impresionante. Eso serviu para non afundirnos moito máis, porque empezamos moi mal, recordado, de 0-2 co Xetafe. É un tipo que mete 14 goles nunha tempada, non é unha broma. Non foron 14 na Liga, 18 no, total. na Liga meteu 18 porque meteu 2 na Copa, 2 en Europa League. É dicir, un xogador que é moi imprescindible, a pesar que a xente se mete con él ás veces, que se un tronco, que se deixa de serlo, é un tipo que se pega cos demais e que cando ten a oportunidade a mete, non? A mí me parece que Borja é outro dos xogadores importantes, non? E logo, bueno, Starfield o tempo que xogou. Claro. O tempo que xogou, pero despois, como perdeu tantos partidos, pois a verdade que para min estes foron os fundamentos. Logo, a mí non me defraudou Mane Fernández ni Carlos Domínguez, porque esos non me defraudan porque xa non me gustan, ¿no? Entonces, nese sentido, no. Que en sí me defraudou definitivamente, creo que neste equipo non ten nada que facer, Hugo Sotelo. A mí me parece que Hugo Sotelo é un xogador que non ten futuro no club, é un tipo que se sacrifica pouco, un tío moi cómodo, e ademais pasa para atrás os balones, non rompe liñas, non me gustou absolutamente nada. Para mí foi a gran decepción. E estaba a punto de ser tamén Jutgla, pero Jutgla non. Jutgla subiu como a espuma na última parte da tempada. E alegroume moito porque un tipo que estaba pasando mal, que a verdade é que ao final... O que pasa é que é un hombre que ten mala sorte, porque mete un doblete... Pero, Antonio, Jutgla na primeira parte da tempada o que pasaba é que non marcaba, pero tamén aportaba, Pero es que non lle saía nada, volvíase tolo e entraba aí en potencia. Bueno, pero que non estaba ben psicolóxicamente. Sí, claro. Notouse bastante... É que unha cousa, ademais, lle levaba a outra. Como non lle saía ben, estaba mal, e como estaba mal, non lle saía ben. Pero, ollo con Jutgla, meteu 4 goles... Quero dicir, meteu máis, pero meteu 2 dobletes e os 2 perdeu o Celta. Tamén é mala sorte que non se puidese celebrar eso de Jutgla. A ver se va a ser o gafe el. Confío, espero que non. Confío que o ano que ven Jutgla xa deixara moi longe as fantasmas que o cegaban e que pode ser. Eso para min foi. Logo hai outros xogadores que a min me convence menos do que di a xente, como Abdelawi, que a mí non vece tan bo como a xente di, pero bueno, aí sí hai que agardar con él, claro. E novo, a ver que pasa, e bueno, e outros xogadores que realmente espero moito máis de. Por eso eu creo de Hugo, por exemplo, de Hugo, espero moitísimo máis. Eu creo que Hugo... Esquecín outro. Non, que quería falar outro xogador que desalientou para min, que esquecino. Javi Rueda. Javi Rueda, para min tamén. Bueno, Javi Rueda, pero non sempre. Decir, a Javi Rueda faltoulle continuidade. Decir, que é un pouco irregular, ten que... Bueno, pero cando xogou, fixo... No. Cando xogou foi irregular tamén. Decir, a min houve partidos en que non tiraba. E outros, en cambio, que era unha maravilla velo xogar. Bueno, é a miña opinión. De todas formas, que era un xogador que a mí me gusta xa dende Celta B. Eu, cando vía Celta B, dicía, oxalá este tío chegue ao Celta maior, e efectivamente chegou. Eu confío máis para o ano que ven, que sin estar mal, que non estivo, pero pode estar mellor. Martín? Para min a Rueda, xa por tema físico, vai destacar, pero bueno, sí que lle falta un poquinho de pensar mellor as accións, pero imagino que o mellorará coa idade. Dende logo é unha avioneta, tío. Porque ao final todos son moi xoves, entón todos teñen marxe de mellora, non? A maioría. Bueno, menos o pobre Iago que... Bueno, por iso, claro. Falo dos... Bueno, Iago é punto de aparte. Claro, Iago é punto de parte. Pode facer o que queira, sabes? Dice el Toya,
Tamén Williot. E Williot como revulsivo marchou cos goles importantísimos que sumaron puntos. Sí. Williot é un xogador especial. E me recorda algúns xogadores da época antigua como Resac e algúns máis que como eran vagos non, como eran lentos e desaparecían e non sei, pero logo daban resultado. Antonio, pero logo... non está de acordo. Di, o Gallao vendan este ano. Non, correxeu. Eu ia saltarlle, pero correxeu. O Gallao non o vendan. Bueno, eu estaba flipando. No. Williot é un xogador moi interesante que eu confío moito nel co tempo. Pois, sí, di fallo técnico, di Antonio Pérez, que non quere que vendan a Williot. Eu tampouco quero que o vendan. Eu tampouco quero que o vendan. Eu creo que quen vai sair vai ser Moriba, que non estuvo nada mal tampouco. Que Moriba, sí. Ten pinta. Creo que é o que vai sair, porque, bueno, chegaría un acordo ano pasado cando se baixou a ficha e se había unha oferta interesante este ano, pois sair non lle puxesen problemas. Creo que van as cousas. É o que ia dicir, que eu penso que Moriba tamén fixo unha boa tempada e é probable que sexa un deses xogadores que van sair e vos, por suposto, mencionastes a quen hai que mencionar, porque evidentemente vou poñelo aquí porque realmente merece estar pero pono boca abaixo, que é Iago Aspas, aí está. Iago Aspas, pois aí... Esta é unha foto antiga, aquí, vamos, aquí non tiña fillos aínda, Esta é unha foto perfecta porque tengo o corazón celeste, por iso a busquei, non? Eu estaba case que seguro de que Iago Aspas non ia continuar como xogador do Celta, que ia colgar as botas, como se di, esta tempada, pero realmente me alegra moito saber que Iago Aspas vai continuar e vai ter unha tempada final. Como vedes vos esa decisión de Iago de facer, como din, unha última tempada, unha derradeira tempada, pois case como se fose o último vals de The Band, non? Eu vexo genial, creo que se merece ser despedido polo... Bueno, ia dicir todos, pode que case todos este ano, os estadios de primeira división, como se merece. Creo que non estivo a un nivel malo como para ter obligatoriamente que retirarse, polo que supón e polo seu nivel futbolístico, porque sobre todo en Europa League tivo participacións moi importantes, cambiou partidos coa súa mera presencia. Ao final tivo bastante participación dentro que cabe. Pareceme 11º xogador con máis minutos. Mirei nun gráfico que fixeron por Twitter outro día. Dá a sensación de que xogou menos do que en realidade xogou. Aportou cifras, aportou pese cabeza como a sempre. Un intansible importantísimo. É o xogador máis importante da historia do Celta, como dicía o comunicado do clube, coa súa renovación. Sí que me emocionou ver a rolda de prensa que deu anunciando estes 3 anos de vinculación co clube e pareceme que seguirá a ter importancia. Entendo que quere dicir que esa chega aos 39 anos tampouco quere rematar a súa carreira tendo minutos completamente residuais. Para min que seguirá sendo importante esta última tempada. Evidentemente veñen outros xogadores máis novos por detrás. Xa non, grazas a Deus, xa non somos aspa dependentes ou nun grado moito menor que antes, porque Claudio por fin conseguiu ensamblar un proxecto e por iso ten que disfrutar Aspas, porque non todo depende del, pode dedicarse a desfrutar do fútbol, a desfrutar de novo dun ano en Europa e quitarse os demos de enriba. E creo que se merece este último vals, sí. Tamén penso que se alguén o merecía era el, porque eu ao contrario que ti, Antón, eu pensaba que sí que ia renovar, porque eu pensaba, se non renova, tiñan que dicilo con tempo porque a xente ya nos dan a todos un infarto aí ao final se din dúas pero non pensas, Marta, non pensas que a clasificación para Europa tivo moito que ver niso ou pensas que xa el tiña decidido que continuaba? Bueno, polo que dixo na rolda de prensa, que imagino que é verdade, dixo que o decidiu xusto antes de xogar co Atlético de Madrid. Aí aínda non estaba del todo segura con Europa, non? Bueno, estaba moi encamiñada
A verdade é que Estaba nos podería... Marta, sí que fai unha mención como a que sí que quería xogar Europa a última vez. Non, sí, claro, a ver, eu entendo que obviamente el tamén sabe que se xogan 3 competicións vai ter máis oportunidades de que se xogas a Liga. Entón, por aí tamén imagino que el, pensando ben e falando con Claudio lle diría, supoño, que vamos a ver, teño que ter unha plantilla longa, non? Se xogamos Europa vas ter máis oportunidades, non? Porque hai que saber dosificalo. E tamén penso que, o sea, non só el, non só o celtismo se merecía un último vals, penso que tamén o fútbol español se merece un último vals de Iago Aspas e el se merece que o despidan nos estadios como a lenda do fútbol español que é. Porque é o único que ten 4 premios Zarra xunto con David Villa. Entón, ten sido moi ninguneado en xeral pola prensa. Penso que agora pois é hora de facerlle un pouco de xustiza, non? Xustiza sí, en xeral. Así a xente que lle aplauda e que os medios digan realmente a importancia que tivo non só no Celta, senón no fútbol español en xeral, e que foi moi maltratado, por exemplo, coa selección española. Esa é outra cousa que non se dirá nunca, pero dos mellores delanteros da Liga dos últimos, non vou dicir 50 anos porque non teño tantos anos, pero dos últimos 30, que o diga Antonio que sí que ten máis de 50. Seguro. O que pasa que xoga no Celta, entón se xogase no Madrid, pois igual era outra cousa. Eu estou de acordo con todo o que estades dicindo e tamén o que dicía aí no comentario Celtoia, non? A Iago temos que darlle ao longo deste ano o agarimo que se merece, o respecto que lle temos e o valor que temos sobre el, o sea, o valor que el ten dentro do Celta para que o Celta sexa máis Celta que nunca. Eu creo que é un exemplo para xente nova, eu creo que é un exemplo para que o vestiario estea, digamos que, unido, coordinado, etcétera, non? E Iago pode facer o que queira. Dicir, a min é que pode facer o que queira. Dame igual, voulle aplaudir igual. Bueno, sempre que non sea un maleducado e faga cosas que non me gustan, que iso tamén o prexudicou bastante ao longo da súa vida, esas actitudes, pero fora diso, Iago é ese xogador que digamos que nos une a todos os celtistas, non? Eu creo que todo o mundo que é celtista, que ten o sentimento azul celeste, ten a Iago como, bueno, eu sempre dicen que comprando unha camiseta do Celta non me poñería nunca un nome dun xogador do Celta detrás, de feito non o fixen nunca, e só me poñería o nome de Iago Aspas se me puxesen contra a parede, non? Agora teño 2, porque tamén poñería o de Borja Iglesias sin ningún problema. Pero realmente, eu sempre pensei, Antón, que iba a renovar. Con Europa ou sen Europa, eu creo que non se ia retirar así, desa maneira tan... Agora xa o sabe todo o mundo. Creo, ademais, que é moi bo que fixo un ano como xogador e 2 no club. Eu creo que a Iago hai que aproveitalo no club, porque un home de fútbol... É un home de clube, ademais, claro. De club e de fútbol. Sabe moito de fútbol. Claro, sabe de fútbol, ten boa relación, está moi ben relacionado. E, sinceramente, para min, Iago Aspas é a referencia fundamental do Celta de toda a historia. Bueno, Iago Aspas é o Celta, non? Para min, sí. Bueno, eso é unha frase, ¿no? Que non sei se a dixo a presidenta ou a dixo... Non sei. Lo dixeron cando anunciaron. A mí que o día presidenta non me interesa nada. A mí un pouco exagerado iso, non? Pero sí, evidentemente, é sinónimo, iso sí. Sinónimo eu diría que sí. Pero que o Celta é un pouco exagerado, non? Exactamente. Entón, bueno, eu que levo vendo fútbol dando moitísimos anos, evidentemente estou rendido á figura de Iago Aspas. O teño moi claro. Sí, eu estou de acordo en non vou repetir, pero a mí o que me parece especialmente importante é esa idea de que vai a seguir como xogador un ano e despois ligado ao clube, ¿no? Porque penso que iso é o
realmente importante. Porque penso que Iago Aspas é importante dentro do fútbol español, é importante dentro do Celta, pero dentro do Celta é case que unha presenza case que institucional, non? Entón, por iso penso que aproveitalo pois como imaxe do clube, pero tamén o seu coñecemento futbolístico, que decides dos seus contactos e tal, penso que é fundamental. A min non me gustaría, por exemplo, ver a Iago Aspas pois non ligado ao Celta ou xogando noutro clube en Estados Unidos ou en lugares así, no remate da súa carreira. Entón, penso que o remate da súa carreira é, para min, perfecto. Co Celta, en Europa, mesmo ademais xogando o derbi galego fronte ao Deportivo, porque volta ao Deportivo a Primeira División, iso tamén ten que ver con todo isto, e despois, ligado ao clube, penso que é moi importante, non? O que dicía aí Dinky Cádiz de que vai ser a camiseta máis vendida do Celta, así como anécdota, o outro día que fun o partido, o sábado, estaba en marcador tamén con a nosa amiga Susi, Lucas e Violeta, meus fillos, e Susi me comentou, e despois me fixei, é verdade, había un número. Sempre hai camisetas de Iago Aspas, non? Pero outro día era unha cousa exaxerada, completamente. O sea, case todo o mundo que tiña a camiseta levaba o 10 á espalda, ás costas. E quedei así e dixeron, pois é verdade, polo menos aquí en marcador. Non sei en outras gradas, pero foime moi salientable. E o fío do que di Marta, eu estou moi contento porque agora vas pola rúa e ves a nenos coa camiseta do Celta. Exacto. Canto antes non vías a ninguén coa camiseta do Celta e todos os nenos eran do Madrid ou do Barcelona, non? En as gradas, moito máis rapaz. No, bueno, pero pola rúa, non? No, pero pola rúa, é verdade. Pero pola rúa que ten máis mérito, non? Porque para cando vas ao estadio, pois xa de após e tal, pero pola rúa, nenos pequenos incluso que van damando o pai e tal. E resulta que tamén o fío do que di Marta, a meirande parte teñen o dedo de Iago Aspas para atrás. Sí, claro. O sea que a Iago Aspas ten que ter cuidado, non ter de aquí ao final malos xestos ni malos rollos, porque é un referente para os rapaces. Non vai ter. Non vai ter no seu último ano, non vai ter. Para o que lle queda no convento, non creo. Non debería, pero este home perde a cabeza ás veces de tanto paso. Non, pero bueno, pero mellorou moito. E hombre, tamén se non mellora cuidado que ten. Bueno, a idade deulle un pouco de tranquilidade. Sí, un pouco sí, pero a mí dixo no outro día no outro podcast no podcast de Pablo Verdeal, no que pasei uns minutos, que para min é un verdadeiro orgullo que moitas veces cando vou arbitrar coa miña mochila do Celta hai outros árbitros e mesmo outros rapaces que ven o escudo do Celta ou len Real Club Celta e din, Celta, Iago Aspas, non? Entón, coñecen a Iago Aspas mesmo nos Estados Unidos como a imaxe do equipo. A mí me pasou iso en Brasil. En Brasil entrei con Lucas nunha tenda, non? E Lucas levaba a camiseta do Celta. Entón, había dous dependentes na tenda, unha rapaza e un rapaz, así xoves e tal. Eu escoitei que falaban que ela lle preguntaba ao rapaz, esa camiseta de que equipo é? Entón, como eu os entendín, falei, empecé a falar, non é un equipo español, tal, e di o rapaz, o Celta, Iago Aspas. Claro. Aí, vamos, chegamos a todos lados. Claro, sí, que ese aspecto institucional e de imaxe do clube para min é importante. Entón, eso pasoume a min en Venecia, non? Tamén en Venecia, sí. Buscar o premio Pier Paolo Bergerio a Padova, marchamos a Venecia e cando subimos a un gondola, pues, temos que ir en góndola porque senón, aunque sea moi nadando penso que non. De turismo e tal, e me dixeron, de onde son? E eu dije, somos de Vigo. Vigo, Celta de Vigo, karting, Mostoboi. Claro, nesa época. Daquela eran eles, agora é Iago. Claro, o bo é que ese 10 non é de Mostoboi, que por moi bo que sexa Mostoboi, non é o mesmo o 10 de Mostoboi co 10 de Iago Aspas, un home da casa de Galicia, do clube, efectivamente. No, a Iago non hubo que sacalo dun partido, metelo dentro do partido, pois se marchaba cabreado e tal e cual, como fixo Pachi Salinas e Josemi con el. Pachi Salinas
mesmo lle ofreceu. Iago, Bueno, falabades falabades do plantel, quero pasar o seguinte tema. Están a falar xa de certos movimentos de mercado, que Mingueza vai sair con toda a probabilidade, que Aleix Febas vai ser xogador do Celta, pois probablemente ao comezos da semana que ven xa se vai facer oficial. Entón, eu pregúntome que desexos tedes vos pro mercado de verán, non? Porque estamos a falar moito de xogadores que van sair, xogadores que poden chegar, o que se precisa, etc. Dentro de todo ese contexto de mercado, cales serían os vosos desexos, sabendo que pois a planificación nos últimos anos non ten sido o que nos gustaría a nós, pero que consellos daríades vos, se puidesedes, sobre o que hai que facer neste mercado de verán? Eu, dende logo, traería máis reforzos para a defensa. O que din é que sai polo menos un central pechado, eu non sei se é certo ou non. Está claro que un chegará, pero aínda que Marcos Alonso quede na plantilla, renove outro ano máis. Este ano notouse moito que pola súa idade a perda de velocidade, que é normal, cos minutos que acumulou nesta tempada, tivemos que xogar máis en bloque baixo. E que sofremos as costas moitísimo contra os rivais. Entón, igualmente, quede un non, traeríame un central ou dous, seguramente dous, porque está clarísimo que para Claudio, bueno, que non conta ni con Carlos ni con Manu, que a Edu vai sair, entón ten que entrar sangue nova. Os do Fortuna... Starfel non sei se vai recuperar, porque o tema... Isa é outra, a ver como chega a lesión. Vai convocado con Suecia, un pouco de expediente X, toda a situación de Starfel. Espero que lle vaya ben. Se o recuperamos, eu non o vendería, se chega a bo nivel. Igualmente fan falla dos reforzos na medular. Despois, estou seguro de que Iván vai seguir. Entón, non teño esperanzas para este ano, polo menos, de que traian outro porteiro. Eu o faría. Despois, non creo que falla falta tantísimo reforzo. O que sí, consolidar o que temos e non facer moita venta sin ton ni son. Para mí que vai sair a lei e likes, traeremos a Febas, a saber se Brais ten pinta de que o de Brais, que non é puro rumor. A mí gustaríame que voltase. Non son super de Operación Retorno, que volten Galán e que volte Johnny Otto e Barcia e Gael Alonso e todo o mundo. Pero sí que o de Brais o vería un movimento inteligente pola súa situación na Real agora mesmo. Fer dame que tamén voltará de novo, porque cos Wolves na Championship non ten pinta que vaya a seguir ali. Ten máis posibilidades de revalorizarse estando aquí. Eu creo que el non quere voltar, así que... non, desde logo, deixou clarísimo nas súas entrevistas. Pouco máis lle faltaba ter unha pistola na sien. Hombre. Porque está claro que non o pasou ben na súa experiencia en Reino. Claro, que se non xogou na Premier non vai xogar na Championship. Eso. Vamos, seguro. Eu penso que o tema do porteiro, que todo o mundo fala de que faría falta outro porteiro para facerlle pois competencia a Radu, é que non é tan sinxelo, porque Radu é porteiro titular. E que porteiro medianamente de garantías vai querer ser o suplente sempre? Eso é a cousa. Claro. Que non é tan sinxelo ese tema, non? Ese é un tema interesante, Marta, realmente, porque o problema é fichar a un porteiro que poda poñerlle as cousas difíciles, poida loitar por conseguir o posto de titular de Radu, ou tirar co que se ten, ou buscar un porteiro que sexa suplente, que sabe que non vai xogar en principio. E podes tentar tocar as portas, non, de alguén de garantías. Pero claro, ese porteiro vendo os números vai dicir, pero si Radu foi o xogador que máis minutos xogou, é dicir, ten o posto asegurado. Que ten que pasar, non? Que se lesione para eu conseguir o posto, porque senón é así. Entón non é tan sinxelo, penso eu, conseguir un porteiro do mesmo nivel que Radu.
Vale, eso por un lado. Despois estou de acordo con Martín que fan falta polo menos un central ou dous, porque como dixen antes, o tema de Starfel, eu que teño unha hernia discal, podo falar, non o vexo nada sinxelo que se recupere, porque aínda que lle operen, é probable que non quede ben. Entón, bueno, é verdade que quen me operaría a min non sería o mesmo que operaría a Starfel, que operaría o super ciruxán das costas e tal. Pero ainda así que é unha lesión moi fastidiada. Non sei o que vai pasar coa selección, é unha cousa rarísima, pero bueno, se lle fixeron varias infiltracións e aínda non está ben, non sei, penso que vai ter que pasar por que xogue na Copa do Mundo, pero bueno, nunca se sabe. Se non xoga, cobramos igual, non? Creo. Sí, porque vai sí que o Celta percibe eses cartos da FIFA, sí. Nada, un mediocentro, obviamente, que xa din que vai vir Febas, non? Que xa está feito. Por min, igual que Martín, se viñera a Brais, eu sería feliz. Parece que el quere vir e que a Real está disposta a negociar. Non sei, porque non creo que Matarazzo conte con el. Entón sería estupendo. E din que vai voltar Javi Galán, non? Que a min me gusta, o sea, polo menos os 2 anos que... A min encantaríame que viñese Javi Galán. A min tamén, porque os 2 anos que estivo aquí o fixo moi ben. Penso que é un lateral zurdo de garantías. Pois mira, eu estou de acordo con eses dous, con Brais e con Galán totalmente. E din que queren fichar un dianteiro. Pero vexo que hai moita xente en redes sociais que non está de acordo, que di, non, Galán non, para que? Brais non. Pois eu penso que Brais sería un engadido moi interesante ao equipo o sistema de Claudio, e o mesmo Galán, que ademais un xogador que sube, que centra, e bueno, non sei. Sempre me gustou Galán. É porque Carreira está xogando a pie cambiado. Cambiada. Claro. Eu non son tan fan, pero tampouco o que me pasa con Galán é creo que por tema de salario non renovou co Osasuna. Bueno, non renovou non o mercado, non sei de quen é propiedade agora. Non, é que só tiña contrato ata agora. Ata agora, sí. Salante dunha idade, un xogador que sempre destacou polo físico, máis que nada. Íase de todos os oponentes e tal. É certo que sería un perfil exclusivo para a esquerda, que iso hai que lembrar que Carreira comezaba xogando pola banda dereita, non un xogador que xogue naturalmente pola banda esquerda. Por iso sí que me traería a Javi Galán, pero parece un nome de tanto renome, sendo redundante, e que cobraría tanto para o papel que tería, porque non o vexo adiantando a Carreira que non sei, a verdade. Tampouco lle faría ascos, que depende cal é a alternativa. Brais sí que si ou si mo traía, a verdade. Os teus desexos, Antonio? Bueno, estou de acordo con Marta o que di, pero hai que buscar un porteiro con certas garantías para que poida xogar a Copa en condicións. Non é fácil, estou totalmente de acordo con Marta, que non é doado e que, claro, é complicado. Ahora, se un porteiro con posibilidades e tal e cual, bueno, pois loitar polo posto tampouco estaría mal, Porque mira o que lle pasou ao Black, parecía que o Black nunca iba a perder a coisa e agora resulta que Muso le come as patas. Pero que o Black tamén xa ten unha idade. Claro, claro, pero tamén ten outras, pero eles tamén teñen outras exigencias, non? Dicir, é certo. Si eu estou de acordo contigo, Marta, que é moi difícil realmente eso, pero bueno, necesitábamos un porteiro que nos dea unha certa garantía si ten que xogar un día, porque eu non creo que Radu poida aguantar outra temporada toda, que só perdeu, creo que 2 partidos, sin contar a Copa, os 2 partidos da Europa League. Es que pareceme exagerado, que sorte que non se lesionase. Bueno, eu creo que un central é un medio centro defensivo. Eu creo que, porque a ver, vecino como funciona, pero a min gustaríame Patecís moitísimo, non? É unha pena que ese xogador do Rayo Vallecano, que é un xogador que a mí me encanta, que dá consistencia a parte de atrás, é boísimo realmente. Un xogador tipo Patecís, un medio centro ofensivo que filtre, que podía ser evidentemente Brais, porque non hai que filtre balóns, é imposible. Eu que tiña esperanza hai moitos anos, certos anos, de que fose Hugo Sotelo, pero nada, xa me defraudou por completo, xa non creo nel en absoluto. E logo necesitamos tamén un xogador que encare pola esquerda, non? Para que xa postos a pedir
Digo necesidades, non digo que se vaya a facer todo, por suposto. Alguén que lle dé descanso a Borja, porque claro, non creo moito en Pablo Durán como para todo isto, non? É dicir, que o xogo de Borja é moi difícil de realizar. A xente non o ve, ou non quere velo, moita xente non o quere ver, pero é moi difícil realizar o traballo que fai el. Está claro que arranca pola dereita Jugla, Jugla é un xogador moi movible, non? Moi móvil, que se move por moitos sitios e que pode desencaixar a fronte defensiva, pero necesitamos un xogador que lle dea descanso a Borja, porque cada ano é un ano maior, claro, como nos pasa a todos, ¿no? Digo eu. E notase moitísimo no campo. El ademais, é que deixa todo, porque lle dan por todos os lados, agarran, é unha loita que parece un pivote de balonmán, non? É dicir, realmente o desgaste que sofre, non? Entón, bueno, eu creo que as cousas poderían ir por aí, non? A mí encantaríame que viñese Javi Galán, e tamén me encantaría que viñese Brais Méndez. Pero bueno, nunca se saben estas apostas de volta a casa, nunca se sabe como poden resultar. Eu non sei se a xente a xente que vai a Balaídos ten outra idea xa distinta de Brais, pero Brais pasou non moi mal en Balaídos e creo que se foi moi injusto con el, porque é outro dos xogadores que non lle pidas que se mate, pero que pon unha calidade que outros non ten, e que eso hai que valoralo tamén. Así, Antonio... Claro, pero se o Deportivo o ficha, que xa me empeza a min a molestar. Que va, olvida, que vai fichar o Deportivo a Murici? É verdade. Penso que foron rumores aí, non? Que puso tanto diñeiro a banca e resulta que non vendeu nestes 2 ou 3 anos a ninguén. E estivo fichando. E lle demais que todo o mundo marcha tal e cual, o sosteñen aí. Sosteñen con que? Con diñeiro por detrás. E que todo do Deportivo, co Escotet... Vamos falar do Deportivo. Non, pero como... Non, que faga o que queira, que fiche a Muriqui, que... Non, pero que injusto que esteamos vendo todo ese salario, límite, non sei que, bla, bla, nos canten vivo, e eles non teñen problema. Sempre, non están pero de todas maneiras, Antonio, segunda división non é tan... non me sabe a palabra, pero bueno, non é tan exixente no tema do límite. Pero para Deportivo si era exixente porque tiña que subir ou tiña moitos problemas, debe moito diñeiro á banca e a banca ten que recuperarlo o antes posible. Esa é a razón. Pois según eles teñen débeda cero. Claro, pero con quen a teñen? Con a banca. Con quen a teñen? Con a banca. E a banca que quede desfacerse desa débeda e entón queren que o Deportivo tal e logo soltalo, claro, cando xa se pode estar reflotando, pero claro, mentres, en fin, bueno, mellor non falar diso. Exactamente, mellor non falar do Deportivo. Bueno, pero é que como alguén dixo de Muriqui, onte alguén díxome que Muriqui, bueno, que suene para o Atlético, claro, pois claro, o Muriqui é un extraordinario xogador. Punto. Olvidémonos de todo o demais. Eu quería dicir algo de Brais antes de pasar de tema, porque é certo que non... É un pouco como Willy, que a súa linguaxe corporal dá a sensación de que non lle importa o que pasa no céspede. Pero é que eu sempre o veo, tirando de datos, estaba como entre os 10 xogadores que máis faltas facían na Liga este ano. E sen ser titular indiscutible, quero dicir, creo que, sobre todo cando estás xogando co Chacho, que aprendeu a chuchar, é certo que che aporta os pases entre liñas e que ten moi boa visión de xogo, e que é un xogador moi elegante. Claro. Pero creo que tampouco, comparado como estábamos dicindo de Sotelo ou Damián, que sen balón baixan moito rendemento, eu creo que Brais aporta pés, e que tampouco é un xogador tan fino nese sentido. Aporta, claro. E Damián, acaba de dicir Damián no Racing de Santander empezou máis ou menos xogando, nunca remataba un partido, e despois últimamente xa era suplente. E mira que eu vi a aliñación do Racing de Santander todos os domingos para ver se Damián remataba un partido, ver se xogaba. Eu quería que Damián, para min, non é solución para o Celta.
Hai aquí un comentario de Dinky Cádiz que di que unha boa cesión sería unha boa opción para Sotelo. Bueno, eso sí, pero no Celta non ten, para mí non ten nada que facer. Eu leva moito tempo xa, xa leva algún tempo no Celta. Pero tamén é moi xoven, ten 20 anos. Bueno, que Sotelo? Un pouco máis, non? Que ten 22. No, ten 20 ou 21. Non creo que Sotelo. Sotelo, para min... Sotelo ten 22. É un tipo... 22. É un tipo de xogador... É un tipo de xogador que está que para min non pinta nada no Celta porque lle falta carácter. E a mes teño a idea clara de que ele tampouco... Ele sempre quiso marchar. Sempre lle vi unha actitude que non me gustou. E a min, cada partido que xogue, intento ver o que pode achegar e resulta que cada vez peor. Unha cesión, sí, de acordo. Cesión, a ver que pasa. Pero nada máis, tal como ten ese carácter, esa maneira de xogar, é difícil que xogue fora. Para min. Para min xoga tamén nunha posición que ser novo non lle beneficia nada. É que, por exemplo, está xoando Febas para o medio campo. É un xogador que madurou case aos 30, sen xogar nunca en primeira. Un xogador que ven de retirarse como Aparejo, que era o sostén do Villarreal, pero cando comezou a ter ese nivel, con 28, case. Ser centrocampista hoxe en día, que te exixe estar tan atento a tantas cousas e ser tan maduro, creo eu, tácticamente, que para min, se Sotelo segue facendo carreira en primeira, o seu mellor nivel non chegou. Outra cousa é que nos conveña ou non telo en plantilla o ano que ven. Quizás o mellor é pois o cedelo ou vendelo cunha opción de recompra preferente ou estes sistemas que se fan hoxe en día. Pero estou bastante de acordo con Antonio de que parece que é que mesmo a Claudio parece que non lle entra polo ollo, porque non ten sentido poñer a Fer na posición na que lle opuso. É que lle deu moitas oportunidades, Martín, que lle deu moitas oportunidades, Eu estou de acordo en absoluto. Unha cesión fora de España ou no lado máis lonxe deste país, para que madure, porque está moi acomodado, non aporta nada e aí está. É dicir, para min é o tipo que quere chegar, que queremos que chegue e non chega nunca. O sea, eu estou moi defraudado con el e para mí foi a maior decepción de todas nesta tempada. Pois estamos xa achegándonos prácticamente agora ao cuarto de Marta quería marchar, además. Martiña quería marchar. Pactaramos unha hora e cuarto máis ou menos de emisión. Entón, pois, para rematar, a pregunta que penso que estaría ben rematar é a seguinte. Primeiro, avaliación numérica desta tempada do Celta, de 0 a 10, que pensades que nota lle daríades ao Celta nesta tempada? Lembro, moi mal na Copa, cuartos en Europa League e sexta posición, volta a Europa League na Liga. Que comece Marta, porque así xa que ten que sair... Bueno, non pasa nada, eu quedo hasta o final xa. Vais quedar moito máis. Vale, ben, non moito máis, pero... Pois empezo 8 a nivel numérico e 5 en canto xogo. Entón, polos puntos 8 e 5 polo xogo. Entón, 8 máis 5, 13, dividido por 2, 6,5. En xeral, da tempada. No, digo, se está... No, é que eu daríalle pola puntuación un 9. Pero claro, o tirar a copa como caer na copa como caímos, eso tamén forma parte da temporada, non? Claro. Pois, en total, por tanto, sería máis ou menos para Antonio como un 6,5 se facemos a bueno, no, esa media non me vale. Non te vale. Pois un 8 e un 5. 8 por puntuación, un 8 e un 5. 5 polo xogo. Claro, non se trata de facer medias. Eu quería facer polas dúas cousas, porque, bueno, se é pola tempada, eu creo que un 8 ben merecido ten por resultados, nada máis. Pero por xogo non. Por xogo a mí non me gustou o Celta este ano. E cal pensas, Antonio, isto tamén é parte da pregunta final, cal pensas que é o obxectivo do Celta na vindeira tempada? Pois depende do que queira a directiva. Que non o sei. Depende a planificación que queira facer. Non o sei. Para min, tal como está a Liga,
e tal como estamos conseguindo cousas, pois o objetivo é loitar por a Europa League. Hai que deixar de ver o objetivo é baixar, e sempre estando pensando que imos baixar. Non, hai que sair con máis ambición, non a tolo, non tirarse a piscina que ás veces non hai auga, non, pero ser un pouco máis ambiciosos. Para min, eu creo que hai que loitar por Europa outra vez. Non dicimos que temos unha canteira maravillosa e que temos xente moi nova que vai mellorando e que todo isto, pois hai que loitar. Eso de sair a non baixar, ao final te leva para baixo, é verdade. Eu creo que, cuidado, pero sin poñer o carro antes dos bois. Loitar por iso, pero loitar e deixar todo. Non dicir, bueno, hai que ir a Europa. Non hai que ir, pero hai que mirar cara arriba. Se miramos cara abaixo, cada vez é peor. Sí, niso sí que estou totalmente de acordo. Marta? Puntuación e obxectivo. Unha nota global. Nota global e despois o obxectivo que ti pensas que hai que marcarse para a tempada que ven. Nota global. Non sei. Bueno, Celtoia por aquí di 8,5. 9. Nota global 9. Celtoia 8,5. Dáleslle un 9 tirando a copa. Hombre. Bueno, a ver. É que hai que contar a copa, porque o Celta podía ter chegado... Claro que non podemos aguantar tres competicións, pero realmente a copa non se pode tirar co Albacete, coño, con permiso, perdón do Albacete. E hoxe estou moi de acordo con absoluto, joder, me cago en 10. Sí, hoxe sí, hai días que non. Primeiro os 43 puntos, e despois xa por máis, pero a eso, sempre mirando cara arriba, non mirando cara abaixo. Bueno, Marta dixo 9, que é o mesmo que di Antonio Nada, non Pérez. teño nada que dicir. Claudio dixo que era de matrícula de honra. Bueno. Vale. Bueno, Antonio Pérez di 9, pero despois engade un punto menos porque ten denuncias de Viveiros, Adoa, Doral Residencias, Comuneiros, Estradas, veciños de enfrente de Príncipe, etcétera. Non Carlos Príncipe. Non sei, veña, 8,5. 8,5. Penso que o obxectivo, pois, o que di Antonio, o sea, cadar primeiro, en canto se poida, os 43 e ver para arriba. Pero non dicir desde o principio que temos que ir a Europa League. Porque, non sei, iso vai depender moito tamén pero non é dicilo. Que non, todas esas cousas. Pero sempre intentando tentar ver para arriba, eso está claro. Claro. Sí. Si non vas a Europa non pasa nada, pero sempre tirando para arriba, non conformándonos, non? Martín? Eu tiña un 8 tamén como Antonio. Bien. Certo que din por aí do chat do proxecto 360 e tal, como alguén que traballa en temas de sustentabilidade, pícame un pouco todo o que están a facer coas obras do proxecto e tal, pero bueno, iso dá para outro programa. Sí, bastante de acordo con Antonio tamén no tema do xogo. Eu doulle a puntuación alta porque utilizamos ben as nosas armas, supimos repoñernos a momentos difíciles, como despois da eliminación contra o Friburgo, que nos pasou por enriba, un equipo moi bo, aínda que ao final perdera contra Emery, como non a final de Europa League. Final non era tan bo. Se disfrazou de Bayern Múnich, pero despois é un equipo normal. Es que con ese Celta se disfrazaba de Bayern Múnich calquera. Todos son mortales, tremendo contra Friburgos. Saiu convencido de que eran peor, de que éramos inferiores. A min é algo que non me gustou, olvidei, ia dicilo ao comezo cando falamos de Claudio, dome a sensación en algúns partidos X que saíamos xa como plantexando o partido de inferioridade. Iso non me gustou moito. Ás veces saiu como a contra o Atlético na volta e noutras non tanto. Deixámonos asoballar demasiado, deume a min. O tema da Copa é certo, pero bueno, é que senón eu creo que non tiveramos feito o que fixemos nas outras dúas competicións. Con todo, espero polo menos chegar a unha ronda, uns cuartos, como moi mínimo uns octavos para o ano que ven. Para min o objetivo, pois pecaré de ambicioso, xa no primeiro ano de Claudio eu soñaba con clasificar a Europa, este ano tamén tiña o objetivo de volver a repetir a clasificación, porque recordemos que Valencia e Sevilla están na situación na que están, o nivel estáse a redondear polo de abaixo na Liga, para min a mirea que marcarse ese objetivo.
Que pasa? Non é o mesmo esperar que o objetivo sexa Europa a botar un berrinche se non nos clasificamos por calqueira cousa. Hai que ser coherentes tamén coa realidade do Celta e que hai outros equipos con máis presuposto, que teñen cidades dun millón de habitantes, bla, bla, bla. Pero hai que ser sempre exigentes e críticos, porque o que diga Antonio, se te pos de objetivo un 9 e chegas ao 7, bueno, pero se te pos un 7 objetivo e chegas ao 4, ao mellor chegas a xornada 38 co lume. Claro. E non pode ser a derradeira tempada de Iago e baixar a segunda división. Iso, exactamente. Eu creo que Iago merece unha tempada acorde co seu historial, cos seus desexos, seus sentimentos azul celeste. Eu teño clarísimo. E tamén digo que Dinky Cádiz, creo que foi que dixo, o ridículo da Copa. Es que a Copa baixa para mí moito a tempada. Baixa, sí. E digo porque non só porque nos eliminaste ao Albacete, sino porque a equipos de categoría inferior tivemos que pasar a penaltis. E que daba a sensación de que a Copa penaltis con equipos de primeira federación. É que eu penso que a Copa daba a sensación de que era algo que se deixaba así de lado, non? Bueno, a min non me iso non me gustou realmente en absoluto. E di aquí Los Orate, doulle un 10 e fago unha pregunta. Fai 9 meses quen contaba con isto? Sede sinceros, fixemos demais do esperado. Fixemos demais do esperado, estou de acordo, porque se fixo moito máis do que o plantel realmente. Pero estas preguntas, permitía, Altón, estas preguntas teñen trampa. Los Orate, estas preguntas teñen trampa, porque unha cousa é o que pensabas en agosto e outra cousa é como se vai desenvolver, como se van desenvolvendo as situacións e ves as posibilidades que tes. A mí non me vale iso de decir, é que, claro, en agosto firmábamos, asinábamos iso, pero, ollo, cando estamos xogando, estamos vendo como caen outros equipos, como que non se xoga ben o fútbol, que non somos inferiores a ninguén, pero que fade... Entón, hai que pensar que evidentemente, a pregunta é trampa. É dicir, a min esas non me valen. Eu non lle podo poñer un 10, evidentemente, porque non. Si eu non pensaba que íbamos caer co Albacete ni de coña. Pero, aparte diso, eu non lle podo poñer... É dicir, estas preguntas trampa se soen facer moito, e é certo. Non pensaba, no, pero es que as cosas según como vayan. A ver se agora, al final, non chegamos a Europa e non nos íbamos a defraudar. O que si estou de acordo é que se fixo máis do esperado. Eu non agardaba quedar sexto na Liga, non agardaba chegar a cuartos, eliminar o Lyon, etc. O que quero dicir é que se non chegamos a clasificarnos para a Europa final, nos últimos tempos, tendo perdido co Alavés, tendo perdido co Oviedo, que foi increíble, tendo perdido co Levante, non íamos quedar frustrados todos? Pois sí, íamos quedar frustrados, por moito que disimule a xente. Que, bueno, xa bastante fixemos e tivemos a piques de entrar. No. E, ademais, en casa foi penoso, e repito, como socio que vai a Leiros todos os domingos, só perdí un partido en toda a temporada, co Español, porque estaba na feira de libro de Guadalajara. E menos mal, porque perdemos ao final. Bueno, para Los Orate non é trampa porque é en agosto onde hai que marcar os obxectivos. Entón, el pensa que non é trampa. No, para mí é... Pero eu estou de acordo co que di, sí que estou de acordo co que di de que se fixo máis do que eu agardaba. Iso sen dúbida. Entón, remato poñendo eu os meus puntos que son realmente tamén un 8. Eu estaba entre os 7 e 8, vou máis co 8, e penso que o obxectivo do Celta para a tempada que ven é realmente facer un proxecto alrededor de Claudio, consolidar iso, que Claudio comprenda que realmente hai un proxecto ao seu redor que non comezou como proxecto, pero que se pode converter nun proxecto. Isto é o que a mí me gustaría ver, que houvese esa conciencia de que se quere facer algo importante con Claudio. Que é algo importante? Pois chegar o máis arriba posible, pero sobre todo que sexa unha tempada tranquila para que Iago Aspas teña unha tempada tranquila para rematar a súa carreira e non ter que estar aí pois sacando un coello do chapeu para salvar o equipo nas últimas xornadas. Entón, para min, consolidar o proxecto, que realmente se faga un proxecto alrededor de Claudio é o máis importante. Unha puntualización a Los Orate. En agosto faise un obxectivo. Pero ao longo da temporada, según van pasando as semanas e os meses, os obxectivos van cambiando.
E tamén depende un pouco do que vaya ocorrendo, non? Se un xogador se manca... Por iso, os obxectivos van cambiando en función de como vaya funcionando todo. Porque tú fas un obxectivo, se os equipos outros fallan, non é cuestión túa, é que os outros tamén fallaron. Entón, un obxectivo global está moi ben, pero despois veñen os obxectivos de mes a mes, de 2 meses en 2 meses, e disto, concho, mira, o obxectivo cambiou, porque mira este como vai para baixo, nosotros vamos para arriba. Eso é moi relativo. Bueno, pois con esa reflexión de Antonio rematamos o programa, primeira parte do programa, porque mañá voltaremos con outros convidados a falar un pouco das mesmas cousas, quizáis con outras opinións ou algunhas semellantes. Grazas, Marta, por estar aí ata o final, porque sei que tiñas cousas que facer, é sempre un placer terte aquí nos micrófonos do Bar Celeste. Nada, grazas por convidarme. Nada, xa esperando o inicio da próxima temporada. Sí, que non hai descanso, efectivamente, que dicía. Aquí non se descansa. Non hai descanso que dicía nada, aquel, encantada de estar aquí, como sempre, espero no ano que ven que nos voltemos a ver. A todos. Pois así será, Marta, moitas grazas e tamén a Martín por estar aí ao longo desta tempada tamén. Un placer estar aquí de novo, esta meña segunda tempada, creo, no Bar. A próxima será igual de boa, porque teremos un bo capitán ao mando de equipo e do podcast tamén. E nada, estou a morrer de calor, vou lavar a cara rápido. Miña nai querida, quero tirar para Galicia. Pero bueno, vou mirar a final aquí da conference. Sí, 31 minutos, Crystal Palace 0, Rayo Vallecano 0, na final da... Un aperta a todos e a todas de novo, un placer estar con vos con este programa e a la Celta. A la Celta, un bico, Martín. E Antonio, moitas grazas por estar de volta neste derradeiro programa da tempada para compartir pois estas impresións do que foi unha tempada, pois sí, moito mellor nos resultados que no xogo, pero unha volta a Europa dos de Claudio Giraldez. Bueno, pois nada, eu tamén estou moi contento. Moitas gracias a todos aqueles e aquelas que desexaban que voltase. Voltei. Un placer ver a Marta sempre. A Marta e a Susi me encanta velas aquí. Susi estará mañán no programa de mañán. Pero non a podo ver mañán. Martín, un placer falar contigo. O sea, a veces nos comunicamos a través de Instagram. E nada, Antón, que o ano vindeiro, o curso vindeiro sexa mellor, que agardemos unha planificación diferente. Bueno, xa sabedes que eu son nese sentido moi descreído. E nada máis, parabéns porque o programa sigue navegando perfectamente, o sea que moitas gracias a todos. E gracias tamén aos que están no chat. E reivindicar a figura de Lamine Yamal cando na Rúa do Barcelona enarbolou a bandeira de Palestina, que non tardaron nada en darlle caña nas redes sociais e sobre todo o adestrador Hansi Flick que me defraudou por completo. Ben por Lamine Yamal. Lamentable. Para unha cousa que fai ben Lamine Yamal. Eso, para unha cousa, bueno, fai ben tamén xogar ao fútbol, pero fora do campo, para unha cousa que fai ben, efectivamente. Sacou unha chiño tamén outro día, quero recalcar, na celebración sacou a bandeira palestina chiño e celebrou a clasificación. Chiño, a mascota que queren sacrificar. No, pero lo de Lamine Yamal foi moi interesante porque se sabía que iba a caer por todos os lados, non? E do Barça, ainda por riba saca eso, non che digo nada o que pasa. Nada, encantados. E tamén grazas a Dinky, a Celtoia, a Antonio Pérez, en absoluto, Los Orate, e todos os que estivestes aí esta tempada, hoxe, e tamén ao longo da tempada. Por suposto, voltará o Bar Celeste. Segunda parte mañá á mesma hora, ás 8 da tarde noite en Vigo. E nada, agora falta, por suposto, dar ese berro celeste para celebrar a volta a Europa League, neste caso, do noso Celtiña. Preparados? Preparadas? Sí, pero deixo a pelota deixo a eu. Vale, ben. Deixa Antonio. Que son mayor. Pero ti eras máis porteiro que outra cousa, Antonio, para centrar, claro, por eso. Bueno, pois veña, como sempre, o de sempre. ¡Hala!
Celta! Celta!